Hoxe coñecemos a axenda para a mellora da competitividade industrial de Galicia para os vindeiros 6 anos. Dous obxectivos: crear 50.000 postos de traballo no ámbito da industria galega. Segundo obxectivo, incrementar o peso da industria no Produto Interior Bruto de Galicia no entorno dun 6,5% máis ata chegar ao 20%. O obxectivo, en consecuencia, é que no ano 2020 o Produto Interior Bruto de Galicia, o 20% deste Produto Interior Bruto, sexa como consecuencia da actividade industrial. Hai unha serie de medidas concretas, medidas definidas, medidas cuantificables. Abrimos un prazo coas axentes sociais para poñer a disposición esta axenda de competitividade de Galicia e dentro de esas medidas que iremos concretando nas próximas semanas en función do coñecemento e das propostas que trasladen os axentes sociais. Hai unha medida moi clara para seguir rebaixando o chan industrial en Galicia, os polígonos industriais de Galicia ata un 50% do valor metro cuadrado. Esa é unha das medidas que xa o Goberno ten decidido implementar e que proporá dunha forma específica no plan industrial.